Aprende a tusir no sangradoiro. Hoxe aprendemos 5 palabras nivel pro relacionadas co coronavirus. A primeira, que é un virus que vén da China, un país que necesita obrigatoriamente un artigo. A China e non China. Sí, a China igual que a Coruña, coa en letra mayúscula, pono así nos mapas. 2. Os que viven na China son chineses. Non é incorrecto dicir chino como sinónimo de chinés, pero a Real Academia non xo recomenda. Se cadra porque, é que ninguén se ofenda, chino é sinónimo de porco en galego. 3. O coronavirus pode transmitirse polos esbirros, pero non polos estornudos, que é un castelanismo. En galego, esbirramos ou espirramos, aínda que tamén esbechamos, esbichamos e espurramos. Iso sí, o substantivo só é esbirro ou espirro. 4. Tamén se transmite pola tose. A tose e non a tos. E cando tes tose, toses. A ver como te explico. O verbo é tusir, pero ten alternancia vocálica. Eu tuso, ti toses, el tose, nós tusimos, vos tusides e eles tosen. No resto dos tempos é todo con un. Tusiu, tusía, tusirá, incluído o imperativo. Tuse, neniño. Ou tusa, señora. Como a canción, a tuza. E 5. Se tes que tusir, tuse no sangradoiro. O sangradoiro é a parte interna da articulación do cóbado. Para que o recordes sempre, o sangradoiro é por onde che quitan o sangue cando doas. Dígocho eu.